Bien, digamos en persona, tanto el Dakar como al... Muchas gracias, ¿qué tal estáis? Bien, muy bien. Y esto podría, y subrayo, podría ser el inicio de la estabilización y también pues reafirmar el compromiso del Gobierno de España, quedando un total de compatriotas que han perdido la vida como consecuencia de esta pandemia para la escalada aunque sea una breve numeración de los acuerdos alcanzados en el ámbito de la vuelta al colegio. Y por último, así que enhorabuena, Lehendakari, presidente, mucha suerte y toda la lealtad y el deseo de colaboración con los contagiados, notificados este último día, junto con Cataluña. A rolda de prensa, como ven sendo habitual, despois de finalizar as conferencias de presidentes que, como vostedes saben, se celebrou esta mañá a partir das 9:30 desta mañá. Moitísimas gracias, insisto, pola súa comparecencia e comparezo empezando, como creo que se debe empezar sempre, dando a situación que temos neste momento da pandemia en Galicia. A día de hoxe temos 4.086 casos activos. Este sería o dato, polo menos o último dato pechado e confirmado, o 95,3% de este total de casos activos están nas súas casas con controles e seguimentos, con personas, en consecuencia, que non revisten maior dificultad sanitaria, eso sí, tuteladas e monitorizadas pola plataforma Telea e polos contactos sanitarios. O 4,3% de personas están en hospitalización, 175, e o 0,4% están en UCI, 15 personas. Esta é a situación que temos neste momento e, por suposto, o dato lamentable son as 655 personas que perderon a vida dende o mes de marzo a todo agora e as 655 personas que non la levaron antes de tempo e que non a vamos a recuperar xa máis. En relación coa incidencia acumulada nos últimos 7 días por 100.000 habitantes e incidencia acumulada nos últimos 14 días por 100.000 habitantes en Galicia e en España. A incidencia acumulada nos últimos 7 días en Galicia arroxa un valor de 58,5 fronte a 98,6 na media de España. E a incidencia nos últimos 14 días en Galicia arroxa un valor de 121,4 fronte a 212,9 da media de España. Seguimos, por tanto, nunha situación epidemiolóxica menos grave que na media da nación e estamos, por tanto, nunha situación epidemiolóxica un pouco mellor dentro do pronóstico reservado no que nos movemos que a media de España. Vamos a seguir traballando, esta sigue sendo unha situación preocupante e debemos de seguir actuando con rigor, nin exagerando, nin ocultando datos, senón dando datos diariamente e de forma continuada. Quixera, para contextualizar a situación a que estamos a vivir, lóxicamente facer as comparacións que son homoxéneas, dado que neste momento estamos facendo máis probas diagnósticas que nunca. Estamos facendo máis probas diagnósticas calquera día do mes de agosto, do día con maior probas diagnósticas durante a pandemia. Eso quere decir que cando facemos 4.000 PCRs diarias, a capacidade de diagnóstico supera en 3 ou en 4 veces as capacidades de diagnóstico que tiñamos no inicio da pandemia. Pois ben, non solamente nos debemos de quedar co número de contaxiados, que é un dato sin dúbida relevante, senón que tamén debemos de focalizar o número de persoas hospitalizadas e o número de persoas en unidades críticas. E aí sí que os datos son francamente mellores que durante a pandemia. Así, o número de ingresos hospitalarios nos últimos 7 días, durante a pandemia estaban en 887 e agora a media nos últimos 7 días en Galicia están en 143.
Esta é, por tanto, unha situación importante. E o número de ingresos en UCI durante a pandemia nos últimos 7 días eran 108 e agora están en 6 de media durante os últimos 7 días. Por tanto, estamos nunha situación, sin dúbida, desde o punto de vista da gravedade, desde o punto de vista de situación crítica, nunha situación que non ten moito que ver coa ola máxima que tivemos durante a pandemia. E o mesmo ocorre no número de falecidos. Os falecidos de media en 7 días durante a pandemia eran 165 e agora están por debaixo de 30. O cual, insisto, volve a acreditar que estamos en situacións distintas e debemos de facer as comparacións totais. Número de contaxiados, sabendo que facemos moitas máis probas diagnósticas, o cual quere dicir que sube. Número de contaxiados que sube como consecuencia dos movementos poblacionais sin límite da maioría dos países do mundo e, dende logo, do conxunto de territorios de España, e número, por tanto, de contaxiados que sube como consecuencia de estas dúas consideracións. Sin embargo, Galicia sigue sendo a segunda comunidade coa menor incidencia en ingresados en hospitais. Isto, sin dúbida, é un dato que temos que poñer en valor. Temos o segundo posto, polo menos tiñamos onte, o segundo posto de menor hospitalización de España. Eso acredita, por tanto, que esta situación epidemiolóxica en Galicia, aínda sendo preocupante, hai que parametrizar, miralo coa perspectiva do conxunto dos datos e non soamente cun dato cuantitativo aillado. O presidente do Goberno tamén fixo na súa intervención un repaso da evolución da pandemia que definiu como preocupante e asimétrica e anunciounos unha serie de consideracións que quero trasladarlles porque entendo que teñen relevancia e que ademais compartimos. En primeiro lugar, o presidente nos trasladou o interese por facer unha nova onda de estudo de seroprevalencia no mes de outubro en toda España e, por lo tanto, tamén nas comunidades autónomas, dado que somos os servicios de saúde quen as facemos. Evidentemente, quedou claro que isto non se fará coincidente coa gripe, pero sí que a idea pactada na conferencia de presidentes é que debemos de seguir facendo estudios de seroprevalencia, tanto os que decida o Goberno Central como os que decidan os servicios sanitarios. A tal efecto, hai un que está decidido xa en outono, probablemente no mes de outubro deste ano 2021. Probablemente se faga un segundo estudio de prevalencia a principios do próximo ano 2021 e miraremos en función da evolución da pandemia probablemente outro estudo na población alá pola metade aproximada do ano 2021, na primavera, principios do verán do ano 2021. Por lo tanto, esta é unha conclusión dentro do ámbito epidemiolóxico. En segundo lugar, o presidente nos solicitou a posibilidade de pactar protocolos de cribado comunitarios que estamos levando a cabo nas comunidades autónomas. Vostedes saben que en Galicia levamos feito moitos cribados comunitarios, cribados en residencias, xa vamos coa terceira ola, cribados nos 40.000 persoas que van a prestar asistencia docente nas próximas semanas, cribados moitos no ámbito sanitario, cribados na Guardia Civil, cribados nas forzas e corpos de seguridade que o Goberno nos autoriza, cribado na Policía Local, tamén nas guarderías infantiles. Bueno, me parece correcto intentar protocolizar e que na maioría das comunidades autónomas se fagan os mesmos cribados con carácter xeral. E tamén o presidente nos plantexou crear un grupo de traballo de comunidades autónomas sobre as vacinas que agora xa se indican que non van a ter lugar ata o próximo ano 2021. Vamos a ver, estamos absolutamente a favor de facer un grupo de traballo sobre a vacina, a posible vacina, de como empezamos, que población de risco debería ser a primeira, que metodoloxías e que criterios clínicos deberían de concretarse con acordo dos servicios de saúde para a implementación de esa vacina que xa, polo que se dixo hoxe, non está prevista para este ano, nin siquiera para finais do ano 2020, senón que
estará prevista no mellor dos casos xa iniciado o ano 2021. En definitiva, estes acordos na conferencia de presidentes no ámbito sanitario e epidemiolóxico son compartidos, entendo que por todas as comunidades autónomas. Sin dúbida é necesario que o Goberno central informe con rigor sobre os datos de contaxiados, datos de falecidos, datos de hospitalización, para poder ter un contido máis correcto, exacto, e, sobre todo, por unha cuestión exclusivamente tan fundamental como de transparencia informativa. A segunda cuestión que se tratou na conferencia foi a volta ás aulas, a volta ao colexio. Eu quero agradecer esta convocatoria á conferencia de presidentes, que quedamos de tela con carácter monográfico desde fai tempo. Lamentablemente non pudo ser así, pero por fin tivemos unha conferencia de presidentes para comentar este asunto. O obxectivo é intentar unha volta segura aos centros educativos dentro do contexto de pandemia que está vivindo España e Europa, sabendo perfectamente que temos unha tarefa por diante, que temos que ter paciencia, determinación, pero paciencia e determinación son dos requisitos inexcusables para garantir a presencia nas aulas e para tomar decisións en función dos brotes que se podan producir con esta presencia que esperemos se inicie durante esta segunda quincena de setembro. E tamén debo dicirlles, como lle dixen ao presidente, que na miña opinión non estuvemos á altura das circunstancias. Esta conferencia de presidentes chegou tarde, o protocolo educativo chegou tarde, non estuvemos á altura do que os cidadáns, os pais e as nais con fillos merecían para ter un protocolo de volta ás aulas desde fai semanas xa, e lamentablemente non desde fai días. Dende a primavera, as comunidades autónomas pedimos conferencia de presidentes específica para a volta ás aulas, para preparar. Lamentablemente non pudo ser posible ata hoxe. Nos fixemos eco porque pensamos que non acertamos, nin como nación, nin como Estado autonómico, non estuvemos á altura das circunstancias, insisto, neste protocolo, que por fin conseguimos concretar o pasado luns e que nós, dende logo Galicia, vai a aplicar, e entendo que todas as comunidades autónomas. Evidentemente, ao longo destes meses, Galicia non estuvo parada, ao contrario. Nos fixemos unha proposta de protocolo para volver ás aulas, recordarán, no mes de maio, junio. E, de feito, invitamos a secundaria a volver ás aulas, e ao final se quedou no conxunto de España en que a volta ás aulas fora voluntaria, non obrigatoria, e fixemos fincapé a volta ás aulas en aqueles alumnos e alumnas que tiñan que preparar a selectividade, pero sempre de forma voluntaria, dado que isto era o compromiso que se chegou no conxunto da nación. Nos vamos a cumplir, insisto, ese protocolo, vamos a cumplir as distancias con carácter xeral, que é o que concreta o protocolo, vamos a reforzar profesorado a maiores para cumprir esas distancias e vamos a finalizar a realización de probas serolóxicas a todo o persoal que traballe nos centros educativos, aproximadamente 40.000 personas. O pasado fin de semana acabamos xa os primeiros profesores que se unían ás escolas infantiles. Agora seguimos traballando para os profesores de educación infantil regrada, tamén para educación primaria e educación secundaria e educación de formación profesional. Saben tamén que elaboramos un protocolo inicial con máis de 100 páxinas no mes de xuño-xullo. Saben tamén que fomos a primeira comunidade autónoma que propuxo a utilización obrigatoria da máscara en todos aqueles alumnos de 6 ou máis anos, e tamén a Sociedade Española de Pediatría recorda que sería oportuno que tamén a poderan levar os nenos de menos de 6 anos, por tanto, sería unha recomendación que nós apoiamos. E tamén recordarán perfectamente que o pasado luns, por fin, conseguimos un protocolo común para todo o territorio. E, sin perder un minuto, Galicia foi a primeira comunidade autónoma en traspoñer o protocolo consensuado para renovar e reactivar o curso
lectivo en Galicia. Fomos a primeira comunidade autónoma que o publicou no Diario Oficial de Galicia, é dicir, no Diario Oficial da Comunidade Autónoma, a transposición do protocolo pactado a nivel estatal coas indicacións e as especificacións que o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde fixo para esa transposición. En fin, entendemos que todos os claustros educativos teñen ese protocolo e esperemos que ao longo da próxima semana podamos ter as reunións con incidencia necesaria, tanto, en primeiro lugar, cos claustros, cos profesores e nos próximos días tamén coas familias a través de videoconferencias e cunha campaña en medios de comunicación para explicar o contido e o alcance do inicio do curso escolar. Sin abandonar o curso escolar, Galicia e outras comunidades autónomas posteriormente propuxemos non volver a errar outra vez e entender que era necesario abordar, porque non quedou suficientemente concretado, nese protocolo educativo cal é o criterio de cada vez que se poda producir un brote nunha aula. Cal é o criterio de suspender as clases nunha aula e cal é o criterio de suspender as clases no conxunto de aulas que conforman un colexio. A tal efecto, no caso de que se produzcan brotes, nos entendemos que debe haber un protocolo igual para toda a nación, para todo o país. Todas as comunidades autónomas deberíamos de seguilo e por iso animamos o Goberno para que no Consello Interterritorial de Saúde, que é onde se aproban os protocolos, tamén o protocolo educativo, se poda concretar un único protocolo ante un brote nunha aula que en que casos hai que suspender as clases na totalidade da aula e en que casos deberían de suspender as clases só para os alumnos con contactos máis estreitos coa persona, co alumno que deu positivo nun control. Ben, como se debe dillar os contactos máis próximos, cando se debe pechar o centro, se os pais como os informamos, todo isto nos parece importante concretar todavía máis o protocolo educativo a través das autoridades sanitarias. Isto foi posteriormente avaliado por distintas comunidades autónomas que se sumaron á proposta. Recordan que Galicia fala en tercer lugar e, por tanto, hai veces que isto se produce, o cual agradecemos, por suposto, aos presidentes que tamén consideran oportuno que este protocolo poda seguir mellorándose. Nos parece tamén importante solventar un problema que vai a producirse e é que facemos no caso de que un fillo dé positivo e que esa familia non teña con que deixar o fillo ou a filla que deu positivo. Sabemos perfectamente que é unha cuestión moi difícil de solventar, pero tanto Galicia como outras comunidades autónomas valoramos a necesidade de estudar que axudas, que permisos ou que licencias podemos dar a unha nai ou un pai no caso de ter algún fillo cuarentenado, fillo, lóxicamente, que non pode quedarse solo no seu domicilio, e nos casos en que o pai e a nai non poda teletraballar. Insisto, creo que non é bo facer demagoxia con isto, pero sí é bo establecer un horizonte e un contido de en que casos e en que supostos podemos e como poderíamos, no ámbito da seguridade social, axudar a ese pai ou a esa nai que ten un fillo e, por tanto, ten que quedar cuarentenado na casa, que non pode traballar porque o seu emprego impide o teletraballo, e en que casos podemos outorgar un permiso retribuído con que intensidade poda ostentar esa retribución. Entendo, insisto, que non é un tema como para improvisar, pero sí coincidimos varios presidentes autonómicos na necesidade de que o Goberno, desde as competencias en emprego, desde as competencias en baixas laborais e desde as súas competencias de seguridade social, poda buscar un paradigma, un escenario, un soporte a estas conductas que probablemente, lamentablemente, se van a ter que producir. Sin abandonar o sistema educativo, tamén fomos moi claros, anunciei no Parlamento, plantexei a disconformidade de Galicia en relación cos parámetros
para repartir o fondo de 2.000 millóns de euros para paliar o incremento de coste da educación neste curso escolar. Pois ben, quedou claro que non ten ningún sentido o sistema utilizado polo Goberno central donde non pondera para nada nin o transporte escolar nin a porcentaxe de comedores escolares que cada comunidade autónoma posúe e financia. Transporte escolar en Galicia concentra o 21,6% do total do gasto de transporte escolar en España. Máis de 1 de cada 5 euros de transporte escolar en España, máis de 1 de cada 5 se destina a transporte en Galicia. E os comedores escolares concentramos o 10% do total do gasto estatal, sendo unha población inferior ao 6%. Quedou claro, pois, que o sistema de reparto, sin ter en conta nin os costes de transporte escolar, nin os costes de comedores, é un sistema de reparto inxusto. É un sistema de reparto que rompe a equidade do sistema de financiamento. Galicia recibiría, de acordo con este sistema de transporte e de comedores escolares, 36,3 millóns de euros máis do que vai a recibir. E, por tanto, perdemos aproximadamente un 30% dos fondos. Unha vez máis, tanto no reparto dos fondos de sanidade como no reparto dos fondos de educación, unha vez máis, volvemos a vulnerar o sistema de financiamento e volvemos a facer un sistema de reparto á carta de determinados intereses territoriais. Como saben, o Goberno vai a distribuir 2.000 millóns de euros solo con criterio. Número de población entre 0 e 24 anos, nada máis. Da igual que esa población viva concentrada ou desconcentrada. Da igual que haxa moito transporte escolar ou ningún transporte escolar ou escaso transporte escolar. Da igual que haxa un número de comedores escolares como consecuencia da dispersión poblacional ou que haxa moitos menos comedores escolares e da igual que unha comunidade financie comedores escolares ou que non o financie. Asturias, Cantabria, Murcia, Castela-A Mancha, Aragón, a maioría de comunidades autónomas, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, fixeron fincapé en que isto non é un sistema equitativo. E por iso lamentamos, insisto, que non se vai a cambiar o sistema e que sigamos cunha distribución que incumple o sistema de financiamento da comunidade autónoma. Eu mesmo deixei como interrogante se o que se viña a facer co reparto do fondo COVID era un novo sistema de financiamento. Porque todo parece indicar que tanto no reparto dos fondos sanitarios como no reparto dos fondos educativos, o Goberno de España está derrogando o sistema de financiamento anterior e iniciando unha senda de novo financiamento onde o único que pesa é a poboación. Non fui respostado en relación a esa interrogante. E, por último, tamén, a maioría de presidentes autonómicos pedimos que quedase claro de forma explícita que necesitamos, do mesmo tempo que tuvemos, e o recoñecimos, un esforzo de 16.000 millóns de euros no presuposto do ano 2020 para o incremento de gasto COVID, tanto na sanidade e na educación, que necesitamos tamén que teña un respaldo no presuposto do ano 2021. Insisto, a maioría de presidentes autonómicos, con independencia do seu signo político, coincidimos, porque, lóxicamente, non ten sentido poñer unha cantidad de diñeiro para pagar as nóminas de setembro, outubro, novembro e Nadal, e non poñer diñeiro para pagar as nóminas dos 12 meses do próximo ano, tanto en educación como en sanidade como en servizos sociais. Segundo asunto, e vou rematando, fondos europeos. O presidente nos trasladou que a partir do 15 de outubro, e non antes, se levará a cabo o primeiro contacto formal entre a Comisión Europea e os Estados membros en relación co Fondo de Reconstrucción Europea, que tamén será aproximadamente entre principios de ano e ata o 30 de abril, cando se deberán de presentar os proxectos ante a Unión Europea. E, por último, o presidente nos informou de que probablemente España non reciba ningún financiamento en relación a este fondo ata o segundo semestre do ano 2021.
Estas son as informacións que nos trasladou o presidente do Goberno aos presidentes autonómicos e que eu traslado aos medios de comunicación en Galicia. Nos, como xa indicamos na Rioja, e recordei que na Rioja quedáramos en manter unha conferencia sectorial no mes de setembro para avaliar os fondos europeos e o Fondo de Reconstrucción. Non foi un respostado ao respecto, si me dixeron que vamos a ter unha reunión, pero non se concretou o mes concreto de esa reunión. Por tanto, eu solicito que xa empecemos de forma inmediata a falar do Fondo Europeo de Reconstrucción, de coñecer os criterios claros, de como se reparte ese fondo, de que candidaturas e que proxectos e de que conceptos podemos estar falando para que despois os proxectos tractores de cada comunidade autónoma teñan capacidade de competir entre sí e competir entre todos na Unión Europea. Ben, a terceira cuestión foron os orzamentos do ano 2021. Tamén saben vostedes a nosa opinión sobre a necesidade de concretar os parámetros para poder elaborar os presupostos do ano 2021. Sabemos perfectamente que hai un problema de bloqueo nos presupostos xerais de Estado desde o ano 2018, pero iso non significa que eso contaxie e bloquee as comunidades autónomas onde temos gobernos con capacidade para aprobar os presupostos ou comunidades autónomas onde teñen gobernos de coalición tamén con capacidade de aprobar os orzamentos do ano 2021. Por tanto, lle pedimos ao presidente do Goberno que nos concrete os parámetros para poder elaborar o presuposto do ano 2021. O límite de déficit, a porcentaxe de deuda pública, o escenario de ingresos, as entregas a conta, a liquidación do pasado exercicio, en definitiva, pedimos ferramentas para poder cumprir coa nosa laboura política e de responsabilidade como é elaborar as contas do ano 2021. Aquí o presidente nos dixo que, por fin, espero que así sexa, se reunirá o Consello de Política Fiscal e Financiera no mes de setembro. Vamos a ver si isto é así. Supoño que sí, o presidente se comprometeu e, por tanto, podemos, en fin, empezar a conseguir disminuir o tempo perdido que levamos dende o mes de xullo sin ningún dato presupuestario no Estado das Autonomías. E, por último, isto sí que o plantexei eu e outros presidentes en relación coa necesidade de normativa sanitaria para loitar contra a pandemia sanitaria. Na Rioja, o presidente do Goberno nos trasladou que volvería a replantexarse a posibilidade de modificar a Lei Orgánica de Saúde Pública. Finalmente, como vostedes saben, o Goberno considera que non é necesario modificala e nos plantexou un estado de alarma, ata 17 estados de alarma en España a proposta de cada presidente autonómico. Pois ben, nós non compartimos esa filosofía, creemos que é un erro e creemos, ademais, que durante unha pandemia temos que ter unha legislación axitada para loitar contra esa pandemia e o estado de excepción non está previsto en ningún caso para xestionar unha pandemia sanitaria que dura xa varios meses, que a finales de ano, por suposto, aínda non estará resolta e que moito me temo que ocupará a maior parte do ano 2021 no mellor dos casos. Por tanto, poderíamos vivir un ano e medio longo sin legislación para poder tratar o primer problema social, sanitario, económico que ten España, que é unha pandemia. Pois ben, dado que fomos invitados na Rioja para facer propostas, eu me comprometín a facer esa proposta e transmitirlla ao presidente do Goberno, que é reformular consideracións e contidos ante unha eventual modificación da Lei Orgánica de Saúde Pública e tamén da Lei da Xurisdicción Contenciosa Administrativa. E a tal efecto, a asesoría xurídica xa ten elaborada as súas propostas, que serán supervisadas polo Consello da Xunta, donde recollemos un catálogo de medidas que poden ser adoptadas polas autoridades sanitarias para o control das enfermedades de carácter transmisible, como é o caso da tuberculose, neste caso o caso da COVID-19. En segundo lugar, hai outro bloque de exixencias que hai que cumprir as autoridades de saúde pública de cada comunidade autónoma para o establecemento de límites aos dereitos fundamentais.
E, en terceiro lugar, recoller de forma expresa en que supostos é necesario acudir á intervención xudicial para poder convalidar e ratificar as decisións que as autoridades de saúde pública de cada comunidade autónoma adopten. Por tanto, estaríamos en tres escenarios distintos. Habería un escenario moi claro de que medidas nos vai a facultar esa lei para poder tomar decisións con normalidade, porque son decisións imprescindibles para afrontar a pandemia. En segundo lugar, que exixencias, no seu caso, serían necesarias para que as autoridades de saúde pública de cada comunidade autónoma podan adoptar esas medidas. E, en terceiro lugar, en que caso ou en que casos esas medidas necesitarían refrendo xudicial e en que casos se poderían simplemente dictar coa motivación axeitada e cumplindo os requisitos que sinale a lei por parte das autoridades sanitarias sin necesidade de autorización xudicial. Pois ben, isto foi o contido e alcance da Conferencia de Presidentes, que, unha vez máis, pois, coa responsabilidade e coa lealdade de intentar buscar solucións a esta situación lamentable que estamos vivindo, con maior forza en España, e con un impacto enorme na nosa reputación, na nosa economía, no noso prestixio internacional. Seguimos crendo que as conferencias de presidentes son útiles, seguimos pensando que as conferencias de presidentes deben ser máis executivas e menos deliberativas. A deliberación tense que producir a través dos ministros e conselleiros que preparan as conferencias e a execución tense que tomar nas conferencias no seu ámbito estricto. Por tanto, agradecendo, por suposto, a conferencia, esperamos que no futuro haxa conferencias máis executivas e menos deliberativas. En todo caso, nós estaremos a disposición do Goberno Central, como non pode ser de outro xeito, e estamos a disposición de que o Presidente do Goberno nos solicita a colaboración que dende Galicia está e seguirá estando blindada non só para as próximas semanas, senón para todo o que dure esta lamentable pandemia da COVID-19. Máis nada, moitísimas grazas e algunha pregunta quedo a súa disposición. Quería saber si tuvo alguna respuesta por parte del presidente sobre su petición para aclarar los permisos para padres y madres de niños cuarentenados, ya que hubo distintas versiones por miembros del Ejecutivo. No, a resposta é que non. A resposta é que non. Non houve resposta por parte do presidente do Goberno. É certo que isto se plantexou por parte de varios presidentes autonómicos, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista. Aí o presidente do Goberno foi moi prudente e non fixo contestación. Esperemos que esa contestación a podamos recibir nos próximos días, porque isto se vai a producir a partir da terceira semana de setembro, se poden producir estos feitos na práctica. E, por tanto, esperemos que aí, nesa terceira semana de setembro, o Goberno teña xa formada opinión e haxa acordo entre os propios partidos que conforman a coalición de Goberno para ter unha resposta a todas as familias. Eu quería saber se o presidente do Goberno fixo algunha referencia a esa proposta da reforma da lei para afrontar a pandemia, se a estudará polo menos, e tamén se fixo, digamos, fincapé no que transmitiu a semana pasada que dicía vostede da necesidade de solicitar ese estado de alarma como solución para afrontar a pandemia. Bueno, o presidente si me contestou de forma directa a maioría das propostas que fixen. Le comentaba a súa compañera no caso dos temas de permisos parciais para os pais ou as nais, pois non fixo unha contestación expresa a ningún presidente, pero no caso da lei orgánica que si plantexei, si trasladou unha serie de consideracións. A primeira delas é que ele entende que non é necesario modificar a lei orgánica, que entende que o estado de alarma é un estado de alarma que dá cobertura ás posibles incidencias que teñamos, e as estamos tendo.
porque o estado de alarma, e ten razón, non obriga de forma directa ao confinamento total da población. Pode haber un estado de alarma con distintas intensidades. E, en segundo lugar, si aceptou que no ámbito do contencioso administrativo o lóxico era concretar as competencias máis nas salas do contencioso do Tribunal Superior e non acudir a cada xulgado contencioso administrativo do conxunto de xulgados ordinarios que hai en España. Pero sí, lóxicamente, porque foi a súa propia invitación a que intentei respostar con esta proposta. E, por tanto, sí, pois quedou en canto lle concretemos o contido e alcance de escoitar, valorar e estudar as propostas que transmita Galicia. Creo que vai a ser moi determinante, dado que hai unha proposición de modificación da Lei Orgánica de Saúde Pública xa no Diario de Sesións do Congreso dos Deputados, asinada polo Grupo Parlamentario Popular e que vai a ser obxeto de debate nos próximos días, vai a ser moi determinante cal vai a ser a postura dos grupos que apoian o Goberno. Se a postura dos grupos que apoian o Goberno é dicir que non a modificación da Lei Orgánica de Saúde Pública, comprenderá que vamos a ter menos posibilidades de que desde Galicia se consiga. Pero, dende logo, eu como representante do Estado en Galicia e como presidente autonómico non me quedo tranquilo e non asumo a responsabilidade de non presentar unha proposta para mellorar a nosa legislación e poder dar unha legislación sanitaria a unha pandemia sanitaria e non utilizar un estado de excepción, un estado de sitio, un estado de alarma que é un suposto excepcionalísimo que prevé a Constitución e é desenvolvido por unha lei orgánica do ano 1981. Por tanto, vamos a ter o primeiro ron de resposta por parte do Goberno cando tramite o proxecto de lei que ten presentado desde o mes de agosto, creo recordar, o Grupo Parlamentario Popular no Congreso dos Deputados. E, se non acepta esa modificación, supoño que as posibilidades de que siga prosperando a proposta de Galicia quedarán disminuídas. Proposta de Galicia e de outras comunidades autónomas tamén, insisto. Pero nós vamos a cumprir con o noso deber e remitiremos as propostas e as reflexións para unha nova legislación de carácter orgánico que nos posibilite xestionar a pandemia con máis eficacia e con seguridade xurídica. Presidente, nos próximos días vai presentar un novo goberno, ou deseñar un novo goberno. Tendo en conta as circunstancias actuais, ten previsto facer alguna reforma para poder facer ou dar unha mellor resposta á situación sanitaria e socioeconómica? Ben, estou convencido que todos vostedes saben que isto non foi tratado na conferencia de presidentes. Si teño que agradecer, dado que vostede me dá a oportunidade, a todos os presidentes, empezando por o presidente do Goberno, as súas felicitacións que foron unánimes, tanto ao presidente o Lehendakari Urcullo como no caso do presidente da Xunta, que hoxe salen os nosos nomeamentos no Boletín Oficial do Estado e que mañá, tanto en Guernica como en Santiago, tomaremos posesión e asumiremos esa gran honra e esa gran responsabilidad. Por tanto, é a partir de mañá, en canto tome posesión, que supoño que será a partir das 12 da mañá, cando teña que traballar tanto pola mañá como pola tarde en intentar ter un novo goberno próximo domingo, porque entendo que non debemos esperar o luns e que o domingo o presidente da Xunta xa investido e exercendo constitucional e estatutariamente as súas competencias debe de facer os cambios, no seu caso, que considere oportunos para afrontar unha etapa durísima como a que nos espera en Galicia e no conxunto de España. Pero entre o sábado pola tarde e o domingo pola mañá estou convencido que teremos un novo goberno en Galicia. Moi ben. Perdón. Ben, bo día, presidente. Eu quería preguntarlle por, na sesión de investidura falou de comprometer unha nova lei de saúde en ámbito galego. Quería saber un pouco se pode avanzar algo que xa teña do contenido desta nova lei, os tempos que se marca para que este lista. En ámbito educativo, preguntarlle como están indo os test serolóxicos, se teñen algúns datos que podan ofrecer e se todos están en disposición de empezar as clases do conxunto do profesorado. Gracias.
Vamos a ver, en relación coa Lei de Saúde hai que ser coherentes e se eu e nós pensamos que España non ten unha legislación adaptada a unha pandemia é porque non hai ningunha comunidade autónoma tampouco que a teñamos. E, por tanto, se pedimos que o Goberno Central active unha ferramenta sanitaria ante un problema sanitario, nós temos que modificar tamén a ferramenta sanitaria que temos, que é a Lei de Saúde, para este problema que non existía cando o Parlamento galego considerou aprobar esa lei que sigue vixente en Galicia. Por tanto, nós sí faremos unha modificación da Lei Xeral de Saúde Pública galega e a remitiremos á Cámara, sin dúbida, neste período de sesións e esperemos que este aprobada no mesmo período de sesións. Vamos a ter que concretar máis cousas, vamos a ter que concretar procedementos sancionadores, maior concreción no ámbito competencial entre municipios e comunidade autónoma, maiores obrigacións no ámbito dos cuarentenados, no ámbito dos contactos estreitos, en definitiva, regular o que estamos regulando mediante normativa sin rango de lei. Pensamos que é necesario dar todo o reforzo legal para buscar toda a seguridade xurídica imprescindible cando se limitan dereitos dos cidadáns, como o dereito á reunión, ou cando se limitan actividades económicas, como é aforos en locales comerciales, aforos en restaurantes, etc. etc. Por tanto, isto é un claro exemplo de que a legislación española non ten legislación axeitada para poder facelo e temos que acudir a estados excepcionalísimos, como é un estado de excepción, un estado de alarma, que entendo, insisto, que o legislador non o decidiu diseñar para xestionar unha pandemia de 1 ano e medio como mínimo nun país. En canto aos test serolóxicos de educación, non teño información, lle podemos facilitar a información, pero neste momento non temos. Eu, polo menos, neste momento non teño información. Non me consta que esteamos detectando, diagnosticando problemas importantes, senón seguro que esa información a podía ter neste momento, por tanto non estou preavisado en relación a ese asunto. E en relación ao curso escolar, sin ninguna dúbida, o protocolo por fin o temos desde o pasado luns, se está publicado no Diario Oficial de Galicia, se está reflexando nos colexios, nos claustros, vamos a deliberar no Consello da Xunta o próximo luns, día 7, que será o primer Consello da Xunta, sobre este tema, pero insisto, hai xa unha proposta de apertura do curso de forma escalonada e eu entendo que esa proposta é a proposta que vai a facerse no ámbito das sensibilidades correspondentes e no ámbito do Consello da Xunta o próximo día 7. Por tanto, seguimos coa folla de ruta que teñamos trazada, eso sí, agora xa aterrizando colexio por colexio, comedor por comedor, equipo directivo por equipo directivo e tamén, sobre todo, que unha cousa que me preocupa moitísimo é informar as familias. Informar as familias que mandar o seu fillo, a súa filla ao colexio é máis seguro que mandalos ou que vayan a outros sitios, actividades de lecer, actividades de ocio, actividades nos parques, actividades de outra naturaleza. Por tanto, a aula será un dos lugares máis seguros onde un rapaz ou unha rapaza pode estar, o cual non significa que nunha aula poda chegar unha persona contaxiada e, lóxicamente, ter o risco de poder contaxiar algún dos seus compañeiros, como ocurre nun domicilio, como ocurre nun lugar de traballo, como ocurre nun restaurante, como ocurre en calquer outro lugar. Bueno, pois moitísimas gracias a todos. Seguimos traballando. Gracias. Lóxicamente, facer as comparacións que son homoxéneas, dado que neste momento estamos facendo as máis ejecutivas e menos deliberativas. En todo caso, nós estaremos en discusión. Mañana, muchísimas gracias. E damos preguntas por seguridade e cualidade de intentar buscar solucións aos propios partidos que conforman a coalición de goberno para ter unha resposta ratificar as decisións que as autoridades de saúde pública de cada comunidade a labora política e de responsabilidade, como é elaborar as contas do ano 2020. Excepto que isto se planteou por parte como é o caso da tuberculose, neste caso o caso da COVID-19,
En segundo lugar, contencioso administrativo. E a tal efecto, a sesión ten que producir a través dos ministros e conselleiros